Pois moi boa tarde a todos e a todas e damos inicio á sesión ordinaria do Pleno correspondente ao 30 de novembro de 2023. O primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede do borrador das actas das dúas últimas sesións celebradas, que son a ordinaria do 26 de outubro e a extraordinaria do 13 de novembro de 2023. Se non hai ningunha consideración, dámolas aprobadas por unanimidade. Moi ben, grazas. Seguinte punto é dación de conta das resolucións da Alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, que tiveron acceso e teñen acceso todos os grupos. E terceiro punto é inscripción no registro municipal da asociación de Avia Fest. Señor secretario. Vista a solicitude de documentación adxunta presentada por don Júnior Cortés Suárez en representación de Avia Fest, propónse a adopción do seguinte acordo: inscribir a asociación Avia Fest no registro municipal de asociacións de Ribadavia. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Non sei se os grupos queren comentar algo sobre este punto. Sí, BNG. Boa tarde a todos, compañeiros, a xente que nos poida estar seguindo. Eu quería saber se vos tamén sabedes que finalidade vai ter este Avia Fest, se sabedes en que vai consistir, en que se vai organizar a través desa asociación. A asociación presentou unha documentación, teñen acceso á documentación, se queren revisar os estatutos, coas finalidades, obxectivos e demais, teñeno a súa enteira disposición. A nosa consulta era a mesma, si sabe de que vai a asociación, para que nos explique un pouquiño antes de aprobarla. Sí, evidentemente a vamos a aprobar porque entendo que entrega a documentación os requisitos, pero gustaríanos saber de que vai. Pois é unha asociación cultural que, como todas as asociacións culturais, ten entre os seus obxectivos e finalidades a realización de actividades de carácter cultural e moitas outras que non coñezo a literalidade dos estatutos, pero xa digo, poden consultalos, pero é unha asociación cultural, polo tanto vai nesa liña de actuación. Algúnha cuestión máis? Non? Ben, pois pasamos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia continúe os proxectos iniciados no anterior goberno. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, na súa sesión de data 23 de novembro de 2023, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello de Ribadavia presente os proxectos existentes para o seu financiamento por parte da Xunta de Deputación Provincial, se solicite a Xunta de Deputación levar a cabo a continuidade destes proxectos e melloras. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Bloque Nacionalista Galego, Ribeiro en Común, resérvanse para o pleno os membros do PP e PSOE. Fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde tamén se hai xente nas casas véndonos. Comezar a intervención, sobre todo solidarizándome cas vítimas de violencia de xénero neste mes e a escasos días de que se celebrara o Día contra a Violencia de Xénero, ademais acompañada, como sempre, por estes criminales, incluso de violencia vicaria contra nenos. Algo que día a día nos ilustra e nos recorda que este é unha loita diaria e que as administracións deberíamos facer todo o que este na nosa mão. Evidentemente, os concellos con moita menos capacidade, claro. En todo caso, a moción, como dixemos nas propias comisións, trae unha intención totalmente constructiva, propoñendo en positivo, unha vez que se realizaron unha parte das melloras que necesitan estas infraestructuras. Estamos a falar do camiño que une a Portanova, que é o arco monumental máis importante da muralla, co parque do Campo da Feira e tamén parque de autocaravanas. Estamos a falar tamén do antigo matadeiro do edificio, que tanto na súa coberta como no exterior quedou ben, e que tanto un como outro necesitan continuidade neses proxectos. Evidentemente, a quen lle toca agora, unha vez se iniciaron no anterior goberno, é o novo goberno, e o que pedimos é que non se durman, que se lle dé a continuidade o antes posible, evidentemente, e esperemos, sin agardar aos orzamentos municipais, o que significaría que se teñen que financiar con recursos propios, agardamos que as administracións, nomeadamente a Deputación Provincial,
tan dada a repartir fondos en concellos, nunca no noso, por certo, polo menos nos últimos anos, incluído co PP, hai que decirlo, pois comece a colaborar co noso concello e comece a financiar para nós infraestructuras e espazos que teñen o mesmo dereito, senón máis, pola súa ubicación e importancia que outros que está financiando noutros concellos. En todo caso, insistimos na nosa intención constructiva, reclamando que se faga. E propoñemos e pedimos, a modo de ideas, por exemplo, o decíamos nas comisións, non nos gustou moito que se pintara como se fora unha rúa normal e unha franxa amarela de prohibido estacionar, aínda que si concordamos na intención, que non se aparca aí claramente, e pedimos que, evidentemente, as portas medievais se protexan un pouco do estacionamento excesivo que suele ser habitual. Así mesmo pedimos o que se suele decir e chamar humanización da zona. Entendemos que sería, e ese era o que faláramos no anterior goberno, de humanizar un pouco a zona, evidentemente reforzar algún banco de madeira, enténdase, e tamén de vegetación, se pode ser flores, cando toque, evidentemente, poden ser sardineiras. Bueno, o que queremos decir é que se trate de tanto de reforzar o que así hai, como darlle continuidade ao que queda do camiño que vai ata o campo da feira. E respecto á obra que xa se fixo no antigo matadeiro, entendemos, sendo difícil e seguramente estando relacionado co baleirado dese espazo, e que o novo goberno, según se nos informou, está buscando unha nave ou, está buscando financiamento para levála a cabo, algo que xa viña do pasado e xa se intentou e nos parece moi boa idea. Máis que boa idea, é necesario. En todo caso, hai que valeirar ese espazo e continuar con esa mellora para que sea un espacio multidisciplinar que poida ser usado por veciñanza, por asociacións, polo propio concello, para facer múltiples actividades que poden ir desde xornadas, actividades, exposición, podería ser unha boa sala de exposición, esa era a idea inicial do anterior goberno, ou incluso tamén sala de concerto, sala de usos múltiples que se suele falar, nunha zona que necesita, desde o noso punto de vista, certa mellora e dinamización, que é a zona e o barrio de San Francisco, e que, consideramos que con pouco podese facer moito, e estes serían os dous exemplos. Agardemos non só salga aprobada, sino que ademais se leve a cabo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Ben, pois moi breve, porque xa en comisións dixemos que nos parecía adecuada a petición que se facía na moción por parte de Ribeira en Común, por suposto que as obras se rematen e que se poidan continuar os proxectos, que para Ribadavia sempre van vir ben. Nós tamén temos presentado en algunha moción xa algunha mellora, incluso cando se fala do plan provincial, que tamén son obras que non son moi grandes, pero que, en algúns casos solucionan problemas. E tamén, dentro do BNG, nas legislaturas, sempre que se comezou a legislatura, en cada goberno, nós sempre solicitamos que se fixeran por consenso entre todos os grupos, unha serie de obras que poden ser necesarias ou prioritarias para cada localidade do noso concello. Entón, tamén sería interesante, porque o que digo, non o digo só eu, hai moitos povos que están no abandono. Entón, claro, non hai cartos para todo, nin para todos, pero hai que intentar, decir, pero neste pueblo é moi necesario esta obra, que non fai falta que sean grandes obras, pero ao mellor é moi necesaria. Un pouco vixiar eso. Por demais, todo o que se faga en Ribadavia tamén vai ser, tanto embelecer como acabar obras ou facer unhas novas. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o PSOE. Sí, nós estamos de acordo, vamos votar a favor. É unha declaración de intención máis que unha realidade, porque logo, evidentemente, cada grupo de goberno ten as súas prioridades e
e as fará efectivas se é posible. En todo caso, é verdade que moitas das necesidades que hai as coñecemos todos e as podemos entender todos como propias necesidades. E nese sentido, pois, o que dice Maite do BNG pode ter algo de xeito se quere o grupo de goberno, evidentemente, porque se quere chegar a consensos, pois o pode acadar. máis que necesidades e máis que continuar os traballos que se fixeron, hai que tamén ter en conta como se poden financiar. E iso é a diferencia que ten este grupo de goberno con respecto aos anteriores. É que agora sí se poden planificar cousas. Me explico. Este grupo de goberno vai a ter 400 e pico mil euros máis que tiña o anterior grupo de goberno e os anteriores grupos de goberno durante 20 anos ou durante 15 anos dunha xestión que fixeron os anteriores. En ese sentido, a continuidade que lle den as obras vai ser en base a eses cartos que os demais tuvemos que apretarnos o cinturón e non facer o que non se debía. E despois teñen outra cousa importantísima, que é que van a ter un plan único que os demais durante moitos anos estuvemos reclamando e os mesmos que están aquí sentados e dirixindo esta casa negaron sistemáticamente na institución onde estaban. E outros fomos quen non solamente de aprobalos, sino de salvarlle, entre comillas, ese plan único ao propio Partido Popular, entre outras cousas porque nos parecía razonable, nos parecía xusto e coherente. O que non é coherente é non votalo cando hai grupos diferentes nun concello e votalo dicindo que todas as bondades que teñen esas actuacións, de ter cartos para que os concellos fagan o que estimen eles convinte, e anteriormente, como digo, pois, votar en contra desas situacións. Esa é a realidade que teñen que coñecer os veciños. Este grupo de goberno ten cerca de 500.000 euros máis todos os anos para invertir que tiña o grupo anterior, ou calquer grupo. E, polo tanto, con eso, xa lle gustaría calquer outro que estaba aquí. Eso significa que, democráticamente, pois, hai unhas diferencias notables a hora de facer políticas uns e facer políticas outros. Mais alá deso, xa digo, nós a moción a vamos votar a prol, aínda que isto xa é outra cuestión que ten que ver cas obras, son declaracións de intencións, porque nada máis lexos da realidade do que fai este grupo de goberno, Brais, porque non penses que van aquí, seguramente van a aprobar esta moción, e a realidade sabedes cal é. A realidade é que se está facendo unha obra, por exemplo, unha pequena obra, ahora na Alameda, e non sei se sabedes algún dela, porque os que estamos aquí, dende logo, outro día non fomos informados. Entón, non fomos nin informados na comisión pertinente, nin sabemos que se vai a realizar, nin sabemos por que se vai a realizar, aínda que algúns sabemos fora por que se vai a realizar, e que o terán que explicar. Pero esta é a realidade, por lo tanto, que eu aprobar mocións todas as que queirades, pero eu do Partido Popular xa espero o que fai en todas as institucións, que dice unha cousa e fai a contraria. Por lo tanto, xa nos explicarán despois por que tanta rapidez nesa obra e por que ocultar unha obra, xa digo, como unha rampa parece ser de acceso que se vai facer aí na Alameda, que outros íbamos a facer antes, que as brigadas do Concello sin contratar a nadie, e non sei por que se ocultou esa situación. Non o entendo, a verdade, porque hoxe estábamos ali vendo esa situación e nos parece un pouco raro, porque ahora preguntei se fose cousa nosa que a mellor eu non estuvera atento nas comisións, pero acabo de preguntar a Maite e tampouco sabía nada. Por tanto, xa digo, ou se lle esqueceu a concelleira de obras ou a quen lle corresponda, porque como non se sabe moi ben quen leva cada cousa, pois non sei. Por iso que mocións, nós aprobaremos todas as que son, a realidade vai ser outra. Xa o estar vendo, non fai falta que aínda estamos esperando que o grupo de goberno nos explique a obra que se vai a facer no pabellón polideportivo. Non sei, ao mellor tampouco é que os que estamos aquí tuvemos nada que ver con ela. Pero, bueno, este é o que teñen as maiorías absolutas. Permiten facer o que a un lle dé a gana, pero non facer o que lle dé a gana con a vontade de que cheguemos a acordos e que non sexan despois ao mellor retirados nalgúna outra instancia, porque a verdade é que é asombroso certas cousas, nada máis. Moi ben,
moitas grazas. Quen dá para o Grupo Popular? Gracias. Perdón. Bueno, a verdade, respecto á obra non foi ocultación ninguna. O que pasa é que, bueno, non tiñamos... O plan non era empezar xa, o que pasa é que, bueno, depois que cambiaron os planes da empresa, avisáronos que tiñan esa oportunidade e a verdade que foi por despiste, non foi por ocultación de ninguna maneira. Quer dicir que a intención non era empezar xa e por eso non se informou en comisións e... Sí, claro, é dicir, fixose proxecto, miraron as arquitectas, pediuse permiso a patrimonio e, por pasa eso, que era para... Non tiñamos unha fecha para xa e por eso non me din conta de anuncialo nas comisións. Non houve intención ninguna de ocultación porque xa fai tempo que se houbera... Bueno, que xa de gobernos anteriores veíase que era necesario e xa era esa intención. O sea, ocultación ninguna. Por eso que si, por a miña parte, pido disculpas porque foi sin intención ninguna. Respecto á moción, pois, efectivamente, todos somos conscientes das necesidades que temos. Agradecemos a intención da moción, tomámolas como nosas, obviamente. Esas obras foron executadas polo noso goberno, a nosa intención é seguir con elas. De feito, no edificio do Matadeiro estamos xa fai, polo menos uns 15 días que están traballando as arquitectas no proxecto para poder levar a cabo o peche, pero, un pouco o que dicía Nacho, que este goberno, pois, aínda que vemos as necesidades como propias e as tomamos de bo agrado, pois que este goberno é o que ten que tomar as súas prioridades e dirixir a súa folla de ruta. Polo tanto, imos votar a favor simplemente por ese motivo. Nada máis, gracias. Perdón, en contra. En contra. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para Ribeiro en Común? Ben, fun apuntando un pouco o que foi dicindo cada grupo. Entendo que o PP vai votar en contra desta moción, non? Máis que nada é normal que a portavoz se equivocara porque estaba falando ben e defendendo a moción e despois dice que vai votar en contra. Entón, é normal, non? Mesmo nos sorprendeu a todos. En todo caso, empezo polo final, polo último grupo en intervir, e mencionar e matizar. As arquitectas non é que estén traballando no proxecto. Ese proxecto foi, ademais, por mí como concelleiro, solicitada, realizada por o Servicio de Arquitectura deste concello, e hubo que recortar o proxecto porque a subvención era escasa. A subvención que nos daba a Xunta era escasa e pola negativa da Diputación Provincial de financiar ou cofinanciar ese proxecto. Por lo tanto, as arquitectas estarán reescribindo o que xa fixeron no seu día. Isto é así, non é un argumentario político, nin é un feito. Simplemente mencionalo porque creo que é xusto decilo. E aquí se tocaron, os outros grupos tocaron outros temas que teñen que ver, obviamente, pero son temas que eu creo que son máis para o debate dos orzamentos. Evidentemente, debería haber maior remanente que outros anos para inversións, evidentemente, hai un plan provincial. Eu, desde logo, o portavoz socialista dice que só espera do PP que diga unha cousa e faga outra. Entendo que tamén na Diputación, é dicir, eu, desde logo, o noso grupo non entendeu moi ben ese acordo co presidente da Diputación do PP, non o comprende moito. Evidentemente está de acordo porque é algo sensato que sempre se defendeu e calquer demócrata, xa non digo independentemente de partidos, defendería. Pero eu creo que en política a veces hai dúas formas de actuar, ou deixar que outros o xestionen ou entrar e facer todo o posible para ser ti mesmo. E eu creo que o PSOE na provincia está en disposición de facelo, de xestionar directamente os recursos provinciais. Andar pactando co novo designado por Rueda, francamente, a mí non é algo que non, como estrategia política, desde logo non me parece boa idea. En todo caso,
se conseguiu algo que xa debería existir fai décadas e que o voluntarismo ralentizou e que, evidentemente, só un PP en minoría, pois con un PP en minoría foi posible. Non como aquí, non? Evidentemente, aquí se dixo que o PP ten maioría absoluta, pero non confundir maioría absoluta coa complicidade da oposición, a oposición ou os brazos caídos da oposición. Polo menos o noso grupo non vai a pasar iso. Nós sempre o dixemos cando estábamos na oposición, pero tamén cando estábamos no goberno, a oposición ten dúas tarefas importantes, democráticas, e ademais por mandato veciñal que para min é bastante importante. Unha é supervisar a acción de calquer goberno, como é lóxico, hai que supervisar, hai que fiscalizar de a normativa, e ao mesmo tempo tamén temos dereito a propoñer. Sobre todo os grupos que estivemos no goberno, que sabemos o que é xestionar, que sabemos o difícil que é conseguir fondos, nun novo contexto pode parecer que haxa máis posibilidades de conseguir fondos agora, e evidentemente todos teñamos o noso programa, todos sabemos as obras que hai que facer, e evidentemente podese consensuar ou non. O actual goberno xa non ten esa necesidade, máis alá se quere refrendar con máis forza aínda democráticamente os seus acordos. Algo que parece aconsellable, polo menos aconsellable para calquer grupo. Nos a veces o intentábamos cando era posible, outras veces que o conseguíamos cando era posible, outras veces non. Non sempre vai a ser. Polo menos, por parte de Ribeirón Común, con un único voto, si o vamos a seguir facendo así. A nosa proposta, a nosa mantendida para chegar a acordos, para darlle continuidade a proxectos que quedaron no tinteiro por falta de tempo e a veces por falta de recursos da financiación de administracións superiores, porque a nosa vocación, polo menos a de Ribeirón Común, é a de mellorar Ribadavia. E, bueno, ahora nos toca na oposición, pero vamos a seguir facendo esa labor. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Non? Quen dá o Grupo Socialista? Que as obras non sexan para comenzar no momento en que ao mellor a empresa diga ou poida irlle mellor, digo desde o punto de vista ao mellor do tempo ou cousas similares. E digo que nós, dende logo, os que estamos aquí, somos coñecedores da necesidade, pero non éramos coñecedores de que o grupo de goberno quería facer con tanta prioridade. E a realidade da cuestión é a que ten que explicar o grupo de goberno. Non é unha realidade da empresa. Aquí o que ocurre é que hai que decir as cousas e hai que dicilas claras. E como non queredes contar cos grupos da oposición, que ao final representamos a máis xente da que credes, non só a que vota cada 4 anos, porque se viramos o que votaron fai 4, fai 8 e fai tal, a mellor representamos a máis xente. Digo todos no seu conxunto. A veces as circunstancias varían cada 4 anos, pero o sentir social pode ser outro. O digo porque é sobra toda a prisa que ten é polo que nos está trasladando a xente. Algúns, por certo, que levan pedíndolo moito tempo, que hai que trasladar a feira para arriba, outra vez. E esa é a realidade do que están a decir, o dicen os propios que o fan. Entonces, iso é o que non estades abordando cos demais grupos da oposición, é o que tiñades que haber falado, porque se a queredes trasladar con tanta rapidez, o único que vades a ter é unha complicación, porque se vos están algúns chantaxeando, e cando digo algúns deses colectivos, outros lidiamos antes, e como non fagades as cousas por consenso, non vades a quedar un consenso para cambiar a feira. Entón, home, alá vos, pero vos seguides nesa actitud, que ao final tamén vos digo unha cousa, os grupos da oposición nos ven fenomenal, tamén sabemos formar follón, tamén o sabemos formar, porque a uns lle convén, a outros non, xa vos lo vou adiantando. Entonces, non é o que digan uns que chantajean e outros tal, as cousas hai que pararse, pensalas e ver, porque iso de trasladar a peixa pensamos outros antes, e a realidade é que non collen. Entón, a ver o que vades a facer. E iso é por non trasladar as cousas que tendes que trasladar aos demais. É tan sinxelo como eso. Solo o deixo aí en riba da mesa. Alá vos, que a vosa forma de entender a política.
Xa digo, había momentos en que había aquí maiorías absolutas, eses acordos de sentarse a falar por cambios de ubicacións que houve que falar, se sentaron cos demais sectores que había neste Concello e se intentaron levar a cabo. Eu só deixo eso en riba da mesa. Xa digo que por eso non confío nada en que despois de facer unha cousa. Eso sí que teño que reconocer que me equivoquei, porque pensei que ibades votar a favor, porque a realidade é que se les a moción e votar en contra do que se está poñendo non é moi coherente. E despois unha cousa. Brais, os acordos alí teñen que ser acordos porque ou hai acordos ou hai cacicadas. Así de claro cho digo. Entonces, sí, porque as cacicadas despois é que os cartos se reparten da forma que ti xa sabes. Entón, é moito mellor destinar 18 millóns de euros a que polo menos sean repartidos de forma xusta, ou senón deixan os orzamentos encima da mesa, tes a prórroga dos orzamentos e volvemos ás andadas. E esa é a realidade. E se hai posibilidades de manexar os cartos, non teñas medo que o faremos. Pero, bueno, esa realidade neste momento depende de outras forzas políticas e de outras cousas que ahora non veñen ao caso neste plenario. Pero, bueno, visto como está o panorama, tamén digo que ao mellor o mes que ven estamos falando de outra cousa ben distinta. En todo caso, nós vamos a aprobar a moción e nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Sí, moi brevemente. Igual é que, claro, non me expliquei eu ben. Efectivamente, isto simplemente votamos en conta por un caso de prioridades, porque aquí, como ben explicou Brais nas comisións, dá 2 exemplos, pero, bueno, el refírese a moitas máis obras. Entón, simplemente é un caso de prioridades de que tendremos que, en este caso, proposta por de grupo ou chegando a acordo da oposición, ir planteando a folla de ruta. E no do Matadeiro, sí, efectivamente, é unha modificación, porque, bueno, por exemplo, as ventanas eran pechadas, non tiña cristales, e, bueno, en previsión de outros usos, é simplemente modificar porque teña cristales, o sea, as medidas están feitas e é simplemente eso que están traballando. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o Ribeiro en Común. Eu teño que dicir que pensei que esa anterior quenda era de peche. En todo caso, bueno, sabes, cando sea así, para aforrar tempo, eu creo que, porque tampouco a moción dá para moito, por lo menos está dando para máis do que eu pensaba. En todo caso, sí, concordo moitas cousas do que aquí se di. Evidentemente, hai eleccións á vista, en uns meses, en breve, no primeiro trimestre deste ano que vai entrar, vai haber eleccións, sí ou sí, e, polo tanto, o contexto pode cambiar moito, e todos sabemos como condicionan as administracións superiores aos concellos, sobre todo neste Estado español, onde os concellos teñen moi pouca autonomía, teñen un réxime de financiación injusto e que evidentemente fluctúa dependendo de quen goberna en administracións superiores, algo que contradí bastante, por certo, o que está na Constitución, que é a autonomía local e a súa soberanía. En todo caso, eso é algo que non compete aquí. O que si está claro, o que lle compete a este grupo e a este pleno, é traer aquí propostas e debatilas. Me entristece bastante que non se aprobe por parte do goberno, sobre todo o indicou moi ben Nacho. É unha moción superaséptica, non se meten fonduras e é pedir continuidade a algo que se acaba de facer. En todo caso, bueno, esperemos que sea a través dunha moción ou a través de un plan de obras, ou sea, a través do diálogo entre grupos, pois estas melloras que o noso grupo hoxe pide, pois nestes 4 anos, cando menos se leven a cabo. En todo caso, do outro haberá tempo de falar despois. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra. 7 votos en contra. Queda rexeitada a moción. Pasamos ao punto 5, que é moción do BNG sobre o control da flavescencia no Ribeiro. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, na súa sesión de 23 de novembro de 2023, adoptouse un dictamen.
Demandar da Consellería do Medio Rural a posta en marcha dun programa formativo para que viticultores e viticultoras poidan vixiar a presencia de efervescencia dourada nas súas parcelas ou instalacións e comunicar ás autoridades competentes calquera sospeita ou confirmación da presenza da praga. Demandar a oferta de formación a viticultores e viticultoras sobre a aplicación dos tratamentos fitosanitarios autorizados contra o insecto vector Scaphoideus titanus. Demandar un plan de actuación da Consellería de Medio Rural para colaborar coas persoas titulares de plantacións. Demandar a colaboración da Consellería do Medio Rural coas persoas titulares de plantacións de parcelas de viñedos nas que se deban eliminar e destruir as plantas sintomáticas verificadas oficialmente. Trasladar estes acordos ao Consello Regulador da denominación de orixe Ribeiro. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, BNG e Ribeiro en común, resérvase para o pleno PP e PSOE. Fica dictaminada favorablemente. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente, BNG. Ben, moitas grazas. Pois ben, presentamos a moción en comisións e deu-me así a sensación de que era un tema que todavía non estaba como moi introducido ou era casi descoñecido para a maioría. E a nos parecenos moi importante porque pode causar graves danos no cultivo da vide. Entonces, pois nos parece un tema que teñamos que traer a pleno e debatir. Bueno, eu quero decir, sin ir moito máis alá, que a efervescencia dourada é unha enfermedade causada por un fitoplasma que provoca, o que dixen, grandes danos no cultivo da vide. Tamén xa comentei en comisións que se detectou no 2022 en Portugal e de agora pois xa se detectou aquí na nosa propia DO do Ribeiro. Despois tamén nos parece que o que acabo de comentar, que hai moito descoñecemento sobre como detectar e actuar diante desta praga, porque incluso xente que poida estar traballando en viñas ou como viticultores, pois seguramente non o terán claro como detectala. Entonces, por eso, a Consellería do Medio Rural pois debería estar a cumplir cunha función de divulgación e concienciación sobre os riscos que supón pois non actuar por descoñecementos desta enfermidade. E debido a isto todo, nos traemos esta moción con estes acordos que se acaba de ler o señor secretario, demandando da Xunta, como dice aí, que poña en marcha un programa informativo, ou formativo, sobre todo, para viticultores, tamén incluso un plan de actuación donde personas que sean titulares de fincas que teñan abandonadas, pois se lle invite ou se lle diga que poidan arrincalas, porque isto vai incrementar o risco de que a transmisión da praga se faga. E nada, pois os acordos tenderos aí, as demandas que facemos, e nada máis. Creo que tamén é unha moción fácil de entender, pero que é importante para os viticultores e para o Ribeiro en xeral. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o grupo Ribeiro en Común. Ben, grazas. Vamos a votar a favor. Algúnas son acordos de medidas concretas e outras son encomendas e, na realidade, deberes e contas pendentes que ten este país, sobre todo no seu medio rural, e que agardemos que un novo goberno, como dixen antes, as poida levar a cabo. Esta e outras débedas que hai, que moitas necesidades que hai que abordar e que, desde logo, o medio rural, entre outras áreas que xestiona o PP desde fai 14 anos, é un auténtico desastre. Non digo esta plaga, evidentemente, senón outras medidas que aquí se abordan e esta iniciativa. E, desde logo, só hai que ver como está o rural en Galicia, como está a propia comarca do Ribeiro. Xa non falo só de despoboamento, senón da propia DO, e, desde logo, o potencial enorme que ten e os poucos recursos que lle está sacando a Xunta de Galicia con as competencias en agricultura e medio rural que ten. Grazas. Moi
Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, boa tarde a todos e a todas. Explicou moi ben Maite a moción nas comisións. É un tema, como di, para min e para o noso grupo descoñecido, que é moi importante para a denominación de orixe ribeiro e tamén para os viticultores en xeral, e todas as medidas de precaución, prevención ou tratamento fitosanitario para salvar ou protexer o sector vitivinícola, que é o motor do ribeiro, nos parece moi importante e deben ser trasladados, ademais, consideramos desde o Grupo Municipal Socialista, ademais da medio rural, a extensións agrarias, sindicatos agrarios, para dar a coñecer, ademais, esta situación, que entendo que serán conscientes da situación, para ver que preocupación teñen neste senso. O noso voto vai ser favorable. O Grupo Popular. Sí, nada, gracias. Bueno, nos tamén imos votar a favor. Bueno, obviamente para mí non é unha enfermidade descoñecida. Entendo que, bueno, que sí que medidas sí que se están tomando, pero pode sempre poñerlle portas ao campo é moi complicado e, obviamente, loitar contra este tipo de enfermedades pois é complicado. Pero, bueno, hai que facer todo o posible e a formación e o coñecemento forma parte dentro deso. É verdade que fai xa anos que, por exemplo, nos cursos de carné de manipulador vimoslo comentando, a enfermidade, é certo que non é fácil de identificar, sobre todo por o viticultor de a pé, porque son síntomas así un pouco que pódese confundir con outras enfermidades, pero claro, o que sempre dicimos, se vedes algo que non vos concorde, cas que coñecemos de toda a vida, pois ide aos técnicos e son eles os que por medio de análisis e todo eso pois farán a identificación da enfermidade. Pero repito, é problemático, é dicir, que cruzou de Portugal en nada e, bueno, témolo aí ás portas, efectivamente, en Cortegada e, bueno, pois todas as medidas e barreiras que se poñan, benvidas sean para intentar, polo menos, que a incidencias de abela que sea a menor posible. Creo que a principios deste mes a Xunta publicou unha nova orde onde, bueno, veñen as axudas para a xente que poida ter parcelas infectadas, porque, bueno, ten compensación económica, como calquera outra plaga de cuarentena, por exemplo, cada patato, por aí. Pero, bueno, efectivamente, a información é unha das mellores maneiras de atacala, porque canto antes se detecte na tua parcela ou donde sea, pois mellor. Entón, nada, imos votar a favor e nada máis. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o BNG. Sí, moi breve, porque, bueno, xa os grupos pois están falando de votar a favor e entenden o problema. Decir que, de repetirnos outra vez, que no Ribeiro hai moita xente que decide vivir do campo e da viticultura. Entonces, para min sempre houve unha moi pouca información desde todas as institucións, xa non desde máis arriba, desde medio rural, xa non digo, incluso desde o propio Consello Regulador e desde outras administracións que teñen que estar pendentes, porque isto é, claro, depende do tempo, non? Hai que mirar sempre po ceo, porque se ven unha xeada, pois leva a colleita, se ven moito calor, pois tamén é malo, se o pedrisco. Entón, cada ano parece que está aparecendo unha enfermidade nova, porque antes só se coñecía un ou dúas e de repente aparecen un montón. Cada vez o viticultor se ve obrigado a utilizar tamén máis tratamentos se quere coller unha colleita, porque senón, hoxendía, o que decida ser ecolóxico teno moi difícil. Entón, eu creo que, sobre todo, que hai moita desinformación e moita axuda a esta xente para determinar en cada momento o que pode facer cando lle ven un tipo de fenómeno meteorolóxico que lle pode pasar a calquera. Eles teñen que buscarse a vida, ir ali a... Eles sempre acuden aos dos sulfatos. A ver, que me recomendas? Os dos sulfatos, claro, vai lle dar 10 tratamentos, porque é o que está a vender. Entón, creo que as axudas e a información teñen que vir dende outro lado e de xente que realmente sepa de enfermidades que te pode contraer unha viña e de solucións. Por suposto, claro, axudas económicas, se unha persoa se ve afectada,
moitas, pois evidentemente as axudas económicas tamén son importantes, pero o que digo, creo que falta moita información, moita formación tamén, información e formación por parte das administracións. Grazas a todos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 6. Moción do BNG a prol de investimento en novas instalacións para a Fundación Nosa Señora dos Anxos. Señor secretario, por favor. A Comisión de Política Social, Sanidade e Participación Cidadana, en sesión de 23 de novembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: demandar da Consellería de Política Social a súa contribución para a construción e dotación dunhas novas instalacións para o asilo da Fundación Nosa Señora dos Anxos. Demandar da Deputación Provincial de Ourense a súa contribución agrupando fondos equivalentes a lo menos a 10 anualidades da axuda que actualmente presta a Fundación. Demandar do Ministerio de Dereitos Sociais a dotación de fondos mediante programas de apoio a entidades non lucrativas como a Fundación Nosa Señora dos Anxos. Manifestar inequívocamente a vontade de que a Fundación sexa quen xestione directamente o futuro asilo, mantendo o seu compromiso fundacional sen ánimo de lucro, e que as súas instalacións futuras se sitúen o máis preto posible do casco urbano de Ribadavia sen afectar a San Domingos nin demais elementos patrimoniais de nosa vila. Sometido a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvase para o Pleno, PP, PSOE, Bloque Nacional e Ribeiro en Común. Por maioría fica dictaminada favorable. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente BNG. Hola, gracias. Bueno, vou ser moi breve por varios motivos. Primeiro, porque somos conscientes de que todos os grupos aquí representados coñecen a problemática da residencia de maiores de Ribadavia, porque somos conscientes de que todos os grupos aquí representados coñecen a necesidade que ten Ribadavia a ese respecto, e porque somos conscientes tamén de que calquer grupo dos que está aquí representado podría ser o autor desta moción que presentamos hoxe. Quería dicir dúas cousas moi breves. A primeira é que nos preocupa que na Xunta, nos orzamentos que se veñen de aprobar hai pouco, pois non hai ninguna partida orzamentaria para Ribadavia, moito menos para este tema, que ando era un problema que veía xa de hai moito tempo, e que podía aproveitarse para que nesta ocasión os orzamentos da Xunta contemplaran unha partida para realizar esta residencia. Por outra parte, queremos incidir tamén unha parte importante, que queremos que cando se construa a próxima residencia de maiores, que, como ben explicamos na moción, que sea eminentemente pública, que siga sendo xestionada por o Padroado, sin ánimos de lucro, e máis cando vimos de saber de que a Xunta acaba de privatizar dúas residencias que foron donadas por Amancio Ortega, que foron privatizadas recentemente. E outro dato que nos chama a atención para instar a que se construa esta residencia é que Galicia é a comunidade que menos prazas conta de residencia de plazas públicas para maiores, tendo en conta ademais que Galicia é unha comunidade das máis envellecidas de todo o Estado. Entón, nós con esta moción o que pretendemos é que a Xunta, a Diputación, as institucións públicas en xeral, as administracións, sean conscientes de que hai un pleno de Ribadavia que está comprometido con que se fagan novas instalacións e que todos creemos que é necesario. Entón, creo que mandar esa mensaxe desde este pleno de unanimidade de que todos necesitamos urxentemente as instalacións, pois creo que é unha medida de presión bastante importante e contundente. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Nós estamos moi a favor de todos os puntos, dos 4 ademais. Parécenos ademais moi boa idea que o BNG nesta legislatura se suma a esta petición en pleno, máis que nada porque en outras ocasións sempre criticou a Ribeiro en Común por traer estas iniciativas a este pleno. Nos parece unha boa iniciativa e seguramente nesa nova estrategia nos atoparemos no asilo e en outras iniciativas que estou seguro concordamos. Os grupos, claro que coñecemos todas as iniciativas neste respecto. Mesmo, na anterior legislatura, se propuxo e se concretou a ubicación, a proposta, mellor dito, de ubicación para o proxecto que xa existe, anteproxecto, mellor dito, do novo asilo e do novo edificio. Por certo, aquí non aparece a ubicación e o Bloque non sei aínda cal é a súa posición. En todo caso, a nosa posición, Ribeiro en Común xa dixo cal debía ser, pero, importante,
estamos abertos a chegar a acordos, a consensuar a ubicación, se o PP, PSOE, el Bloque, pois o mellor hai outra, vamos, creo que o mellor, o obxectivo final é o que importa, e creo que estes 4 puntos están moi ben concretados. Isto é o que nos defendemos, que sea público, que se faga o antes posible e que participen todas as administracións superiores. Nese sentido, vámonos a topar sempre. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Nos esta moción vamos a votala a prol, pero hai unha cuestión que máis alá de todo o que conleva, porque o dixo Xurxo xa el mesmo o manifestou. Volvemos ao mesmo que na moción que falaba antes do BNG. Son mocións, evidentemente, que ninguén pode rexeitar, ou que aparentemente ninguén pode rexeitar, porque non deixan de ser cuestións que evidentemente compartimos todos. Se queremos que esta instalación sexa unha realidade, pois vai a facer falta a financiación de todos os organismos que aquí se relatan. De algúns máis que outros, evidentemente, porque evidentemente as competencias da Xunta con respecto a este tema son ben claras con respecto a estas cuestións. Pero, bueno, eso é o de menos. Nós non temos ningún problema en que se demanda a todas as administracións e incluso hai que contemplar futuras colaboracións tamén de outros organismos que non sexan o mellor directamente institucións, pero que sí colaboren con elas. Tampouco hai ningún problema. Polo menos esa é a nosa vontade, sempre foi así. De feito, se falou moitas veces de que hai a veces quen pode apoiar unhas cuestións deste tipo que son realmente complexas, porque non só é... Aquí non solamente tratamos dos fondos, que é o máis importante, sino de todo o que conleva pois ubicar e construir unha residencia nunha zona que a ninguén se nos escapa dos que estamos aquí, que é nunha zona dun BI que sempre é complexo, desde todos os puntos de vista, pero no patrimonial tamén. Vai a por diante que para facer as catas que se fixeron prácticamente nunha legislatura, falo porque eu era o alcalde, se tardou prácticamente entre informes e facer as catas, se tardou prácticamente unha legislatura en desenvolver toda esa cuestión. Polo tanto, volvo a insistir en que a complexidade é grande. Compartimos o fondo, pero, como dixen antes, hai unha cuestión que, polo menos os grupos, algo dixo Brais, ou deixou veladamente. Eu digo porque a min, evidentemente, foi o que me tocou vivir esa situación. A min se me criticou e se me fixo política co asilo, sendo alcalde. Bueno, a min se me fixo política con todo. Entonces, claro, se chegou a un acordo, o BNG ten que saber tamén, de que as cuestións relacionadas co padroado sempre foran informadas e foran explicitadas por o propio padroado, e que non fixéramos política partidista desta situación. Por que digo isto? Se empezamos con isto, vai a ser un problema, porque o que está aí sentado vai a querer vender o que non está escrito, e os que estamos aquí tampouco somos tontos, e cando vemos ver os coches tamén nos sabemos apartar deles. Entonces, volvamos á senda deso, porque se non volvemos á senda deso, o maior perjudicado vamos a ser os grupos da oposición, porque ca maioría absoluta que ten o Partido Popular hoxe, imaginadevos o que van a facer co asilo. Vale? Entonces, non caigamos neses erros. E o digo con toda a boa vontade, non pensedes que é unha crítica, é a mellor experiencia de saber o que se coce nestas situacións. Porque un que non facía política co asilo era criticado, imaginádevos para chegar a ese acorde ter
que ter encima da mesa un acordo para que os grupos non fixéramos eso. Entonces, eu insto os grupos a seguir pola senda deso. Evidentemente, cada un pode facer o que lle dé a gana. Xa digo que non é unha crítica, simplemente é unha cuestión que se había acordado. Se eses acordos xa non sirven, pois evidentemente cada un faremos o que temos que facer. Nada máis, e nós vamos votar a prol, porque xa digo, o máis importante é que se fan as cousas. Unha última cousa. Por certo, porque se aludiu antes, como se acaba é que se quitou, e a colación, ao mellor me equivoco, normalmente teño bastante memoria, pero cos anos se vai perdendo. Se non se aprobaran os orzamentos da Diputación, porque o Grupo Socialista non nos aprobase, ou non facilitara que se aprobaran, ao mellor non había os 80.000 euros que outro día se puderan falar deles para sustentar o propio asilo. E isto é unha realidade, porque que pasou? Na anterior vez, que me corrixa César, que estaba ali, eu creo que se levou a cabo por medio dunha modificación orzamentaria. Eso significa que non iban nos orzamentos do ano anterior. Se non iban nos orzamentos do ano anterior, aínda que se prorrogasen, teríamos que ir a unha modificación de crédito para dotar o asilo deses 80.000 euros. O digo porque esa é a realidade. Entonces, entre outras cousas que veñen para Ribadavia, pero que se iban no propio orzamento. Polo tanto, eses 80.000 euros van a ir ao asilo por a votación de un grupo que si facilitou eses orzamentos. De nada vale traer estos e despois non facemos o que temos que facer. O deixo encima da mesa tamén para que se sepa, porque a mellor son cousas que a cidadanía descoñece e algúns cando nos escoiten pois sabrán que este ano pois o funcionamento do asilo pois vai a ser solventado tamén un pouco en parte por eses cartos que se levaron a cabo no pleno anterior da Diputación. Nada máis, moitas gracias. Moi brevemente, porque, Xurxo explicou moi ben a moción e Nacho apuntou tamén un pouco polo que vou ser breve. Simplemente que para este grupo a residencia é unha prioridade e vamos facer todo o posible para que sea unha realidade canto antes. Por eso que imos votar a favor e nada máis. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o Banega. Vale, moitas gracias a todos os grupos. Síntome un pouco como cando fas algo no coche e a policía te para, che bota a bronca, pero depois non che mete a multa. Algo así, porque todos botaron a bronca, non sei, foi algo moi curioso. Pero gracias por o voto a favor, non iba con ninguna mala intención esta proposta, esta moción, ao contrario. Non dixemos nada do que se faláramos na reunión do Pagado do Asilo que foi a semana pasada, non dixe nada do que se falou aí, simplemente son puntos moi xenéricos, porque creemos que agora é o momento de pedila, porque é un momento no que hai, que a Xunta pode invertir aquí cartos, e conforme a ubicación, dixemos outro día no Padroado cousas da ubicación. Pero, creo que ese é un segundo paso, se o falaremos despois, non estamos abertos a calquer cousa, sempre cando, isto son cousas que non o dixe nada porque foi cousas que falamos no Padroado, non vamos falar a eso. Que nós temos que decir da ubicación ou dar a nosa opinión, e pois xa se acordará o que o grupo de goberno, xa se acordará que nós temos a nosa opinión e fomos bastante claros nela. Gracias, esperamos colaborar no futuro, Brais, só faltaría máis, vamos nos encontrar no futuro seguramente, gracias ao PSOE tamén, gracias ao grupo de goberno. Ben, moitas grazas, pois pasamos á votación, votos a favor da moción, queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao punto 7º da orde do día, que é moción de Ribeiro en Común de petición de declaración institucional sobre Palestina. A esta moción preséntase unha emenda de sustitución do Grupo Popular. Señor secretario. A Comisión de Política Social, Sanidade e Participación Cidadana, na súa sesión de 23 de novembro de 2023, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia aprobe por consenso de todos os grupos unha declaración institucional a favor da paz en Gaza, en Palestina e Israel, o dereito á existencia como pobo, a ter Estado propio e a lexítima defensa de Israel e de Palestina nunca poden basearse no ataque a civis inocentes e menos aínda no ataque á infancia. Que o Concello de Ribadavia se manifeste a favor da paz en Palestina e lle reclame ao Goberno de Israel o cese permanente dos bombardeos e ataques contra a poboación civil, hospitais, colexios e, sobre todo, respecte á vida de nenos e nenas.
Neste mesmo sentido, o Concello de Ribadavia solidarízase con todas as víctimas civís de nacionalidade israelí asesinadas por Hamas e pedindo a inmediata liberdade de todas as persoas secuestradas sen que este insusto atentado poida servir de excusa para o asesinato de inocentes de nacionalidade palestina. Que o Concello de Ribadavia traslade este acordo do Pleno Municipal á Asociación Rede de Xudería Sefarad e a Embajada de Israel en España. Asimismo, traslade este acordo aos concellos que forman parte da Rede Sefarad e a FEGAM para que os concellos galegos se sumen a esta iniciativa. Sometido a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, BNG e Ribeiro en Común, resérvanse para pleno os membros do PP e PSOE, por maioría fica dictaminada favorablemente. Enmenda de sustitución do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia a moción de Ribeiro en Común sobre Palestina. Os acordos da moción deben sustituirse polos seguintes acordos. O Pleno do Concello de Ribadavia acorda condenar enérxicamente todos os ataques contra a poboación civil do Estado de Israel e do pobo palestino. Mostrar a súa solidariedade con todas as víctimas destes actos e as súas familias. Solicitar o cesamento inmediato da violencia indiscriminada contra a poboación civil tanto por parte do Estado de Israel como do Grupo Hamas. Exixir a liberación inmediata das persoas retidas, entre as que se atopan nenos e nenas e que están a ser utilizadas como escudos humanos no marco deste conflicto. Facer un chamamento para que calquera acto se realice no marco do dereito internacional e sen afectar a poboación civil. Instar ao Goberno de España e a Unión Europea a activar todos os mecanismos diplomáticos que estean nas súas mans para evitar unha escalada regional do conflicto e a perda de máis vidas inocentes nun firme compromiso pola paz, a seguridade e a estabilidade na rexión. Instar as partes a garantir o acceso á atención sanitaria, a axuda humanitaria e a axuda ao desenvolvemento destinada a garantir a cobertura das necesidades básicas e dereitos da poboación civil. Rexeitar todas as medidas unilaterales que afastan a perspectiva da solución dos dous estados, única resposta ás legítimas aspiracións nacionais de palestinos e israelís, elemento clave para a paz e a seguridade. Convidar a comunidade internacional a traballar por facer efectiva esta solución dos dous estados conforme ao dereito internacional e as resolucións das Nacións Unidas en a que se garanta unha coexistencia en paz e seguridade. Moitas grazas, señor secretario. En primeiro lugar, ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, grazas. Estaba revisando ahora o correo, mandei unha resposta ás 7 da tarde ao correo que recibín ás 9, onde lle dixen a portavoz do PP, bueno, do goberno, non sei, en todo caso a concelleira Mariluz, que había vontade de acordo e que o que pedíamos basicamente era, evidentemente, que se mantivera o punto 3 ou algo parecido, non? Que non é outra cousa que se haxa un compromiso de que esta declaración institucional se traslade a Asociación Rede de Xuderías. Creo que hai algunha dúbida. Que non hai que debatir antes a emenda, porque senón... Eu pregunto, non digo, porque senón nos vamos a enzarzar nun rollo que... Exactamente. É o que estou explicando. Justamente, nese sentido que ben apuntas, é o que estaba dicindo. Hai unha emenda e o grupo propoñente inicial está explicando que aceptaría no caso de... digo porque así se pode aclarar ou non, o mellor son eu un iluso e non hai acordo, pero se houver acordo xa se vota e se aforra moito tempo. En todo caso, estaba dicindo que a vontade de acordo e sabendo que o noso grupo renuncia a moitas premisas que se continúa defendendo como grupo, pero en aras de acordo e en aras de chegar a un punto de inflexión e de acordo, valga a redundancia, pois evidentemente estaríamos dispostos a aceptar esta proposta que fai o PP sempre e cando, evidentemente, se inclúa ou ben no acordo institucional ou ben haxa aquí un acordo de que se traslade, evidentemente, como estaba dicindo, a Rede de Xuderías, a Embaixada, que, por certo, supoño que xa sabedes que está chamada a embaixadora, e ao mesmo tempo se traslade tamén a FEGAM, evidentemente, no ámbito estritamente municipal. Evidentemente, se outros grupos queren trasladar a outro lado, bueno, a nos tamén nos vai a parecer ben, pero digo a estes tres como mínimo. O digo porque, se vos lembrades, o mes pasado, no anterior pleno, o noso grupo xa defendía
esta intención como, e o digo con toda claridade, maneira de que os concellos, máis os que temos vinculación co histórica e legado cultural sefardí, como é o de Ribadavia, metamos presión ás institucións do Estado de Israel. Básicamente, esta é a intención. O noso grupo aquí non trae unha moción tipo que nos lo mandan desde Santiago o noso partido ou non sei que. Non. Non esa é a intención. Non é a intención de fazer bandeira e partidismo con este tema. É unha intención claramente práctica e pragmática de exercer presión. Evidentemente, sabemos que con moita modestia e moi pouca capacidade, pero é o que está na nosa mão. Isto é un concello pequeno e é o que somos, humildes, pero hai que actuar. E nese sentido, para nós o punto 3 é importante. Máis alá, o decía no propio correo que mandei fai unha hora, bueno, antes ás 7, unha hora antes do pleno, quería decir, no que tamén nos parece, bueno, pouco productivo e, sobre todo, pouco correcto o epígrafe que fai mención de escudos humanos, máis que nada porque non está demostrado por ningún observador internacional, tampouco pola ONU, e si é unha excusa que moitas veces se utiliza por unha das partes para xustificar o que é injustificable. En todo caso, bueno, esta é a nosa premisa para que se poida votar xa sin máis debates, e se evidentemente o grupo propoñente da emenda non o considera, pois que se debatan por separado. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Bueno, vou exercer como voceiro do Grupo Popular en este caso, e para explicar simplemente a emenda, evidentemente recibimos o correo, e claro, hai unha cuestión, e comentábase antes, se pide que o Concello de Ribadavia traslade este acordo do Pleno Municipal á Asociación Rede de Xuderías. Ben, nós evidentemente xa sabíamos isto dentro do pleno pasado, que Ribeiro en Común pretende isto, pero se non o incluímos na nosa emenda é porque non está na liña do que quere facer este goberno por unha razón moi sinxela. No caso concreto a Rede de Xuderías é que é unha organización da que formamos parte e de que temos unha petición expresa por parte de todos os membros de non tomar unha asociación e unha agrupación que realmente é unha agrupación cultural e de concellos como un instrumento político. Entón, nós como membros desa agrupación creo que temos que respetar os acordos que a agrupación ten e non dar traslado deste tipo de mocións a agrupación que non ten a unha asociación, neste caso como Camiños de Sefarad, que non ten ningún tipo de responsabilidade política nin ten ningún tipo de ferramenta política para intervir no conflicto do que estamos a falar. Eso por unha banda. No que ten que ver coa Embaixada de Israel, pois eu creo que precisamente na situación diplomática na que estamos, os concellos temos que ser prudentes e deixar a política internacional e a diplomacia para quen lle compete e non estar nos trasladando este tipo de acordos a embaixadas, porque creo que non aporta absolutamente nada. Por eso non o puxemos tampouco na nosa emenda. Despois, que se lle queira enviar a FEGAM para que os concellos galegos se sumen a iniciativa, pois bueno, aí non teríamos ningún inconveniente en aceptalo, pero as outras propostas que se fan non as aceptamos e polas razóns que acabo de comentar. Gracias. Ben, bueno, non concordo e de feito o Ministerio e en este caso a Embaixada copartícipe de alguna maneira, casi sempre de maneira indirecta, na ruta Sefarad, por non decir moitas veces de maneira directa. Polo tanto, non é que se faga política, é que estamos obligados a facer política, os que somos representantes políticos, e que a propia palabra o di. Non estou de acordo nunca en usar a palabra de maneira pejorativa de político, política ou representante político. É algo que, desde logo, que nos populismos e na demagogia funciona. Desde logo, non estou acusando, por suposto, aquí a ninguén deixo, todo o contrario, sei que non é a intención. O digo como matiz que eu creo que é necesario facer. En todo caso, podería entendelo incluso sin estar de acordo na cuestión da FEGAM, perdón, da ruta Sefarad, pero non no da embaixada, non no da embaixada. Entendo que se non se traslada este acordo á embaixada, unha embaixada que é representante dun goberno, non só do Estado, sino dun goberno en concreto, e basta con ver a opinión de outros embaixadores, o mencionei no anterior pleno, para saber a importancia que como decanta un goberno ou outro a actitude dun embaixador ou non, ou de outro. Por lo tanto, bueno, nos consideramos que se o goberno acepta, bueno, podemos non mandarlo á ruta Sefarad, non estando de acordo, pero si a embaixada e a FEGAM, e evidentemente o de escudos humanos creo que é unha frase que tampouco suma moito a
a declaración, se podría quitar, se podría incluir en baixada e poderíamos chegar a un acordo. E se non é así, bueno, pois habría que votarlo por separado. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos ás quendas dos grupos. Ben, BNG. Como vai? Non entendo. Son dúas mocións distintas? Non, é unha moción presentada por Ribeiro en Común e ten unha enmenda de sustitución presentada polo Grupo Popular. Entón, que vamos a tratar? E o autor da moción está dicindo que podría chegar a un acordo coa enmenda e se votaría, bueno, habería que votar o consenso, refundir e votar o consenso, e calquer grupo que antes sepa se se refunde, pois e calquer grupo podría defender a moción originaria. En todo caso, concordo co que di Xurxo. Ben, eu creo que foi moi claro. Nós estamos dispostos a aceptar enviálo a FEGAM, as outras dúas entidades non, nin Embaixada nin a Asociación de Redes Xuderías, e sí que estamos dispostos a retirar a expresión de escudos humanos e deixalo en exixir a liberación inmediata a persoas retidas entre as que se atopan nenos e nenas. Eso sí, tamén estamos dispostos a aceptalo. Si o grupo propoñente acepta este acordo, pois podemos refundilo e adoptalo como acordo de ambos grupos, ou unánime se se produce a unanimidade, e se non, pois votaremos por separado, en primeiro lugar a moción, a cal xa adianto que nos votaríamos en contra, e despois a emenda de sustitución. Eu creo que, insisto, calquer grupo dos que está aquí representados pode defender a proposta inicial, non só o Ribeiro en Común. Eu creo que sería o xusto porque, bueno, non enviarlo a embaixada significa o que significa. Ademais, unha embaixada que hoxe mesmo acaba de anunciar que se vai do Estado. Bueno, eu creo que é unha declaración de intencións clarísimamente. En todo caso, sin abrir debates que neste pleno non corresponden, bueno, eu creo que sería unha boa medida que saíra aprobado, incluído a proposta de enmenda que fai o Partido Popular, sempre que se lle mande a FEGAM e se retire o de escudos humanos, aínda que nós deberíamos ou queremos votar tamén por separado as dúas cousas, e se o PP ten a ben enviarlo a FEGAM e quitar o de escudos humanos, nos votaremos tamén votaremos a favor das dúas cousas. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pois nós, sí, efectivamente, engadiremos un punto octavo que é enviar o acordo a FEGAM, perdón, un punto décimo que é enviar o acordo a FEGAM, e retiramos a expresión de escudos humanos, tal e como pide Ribeiro en Común. Pero ata aí, despois non votamos as dúas, sí, perfecto. Bueno, unha vez que tedes claro cal é o marco de debate, pois adiante, quenda do BNG. Vale, gracias. Sí, nos anunciamos que vamos a votar que sí ás dúas. Nos somos partidarios, igual que Ribeiro en Común, de enviarlo a embaixada, inda que ao final non vai salir aprobada, seguramente. E nós dicimos que votamos que sí, a pesar de que esta non é a nosa resolución, non é a nosa postura. A nosa postura é moi clara, moi conocida. Se fora a nosa postura, nós, evidentemente, pediríamos neste pleno que o pleno se pronunciara para romper relacións con Israel, para pedir o procesamento de Netanyahu, porque é moi claro, porque non vamos a entrar aquí en debates de historia, nem moito menos, pero esta resolución obvia todo o que pasa antes de 2023. Este conflito non é de 2023, este conflito é de moito antes. Entón, para nós, un punto de partida claro sería, por exemplo, de 2014, que aprobado por o Parlamento de Galicia, onde estaba tamén incluído o Partido Popular, que era moito máis conciso. Agora, non sei que pasou nestes anos para este cambio de postura. Entendemos que simplemente a postura do Partido Popular, non a nivel local, sino a nivel nacional, é por facer oposición ao Partido Socialista. Imaginamos que é por eso, porque creo que a posición do Partido Popular en Galicia, pois que era bastante coherente. Estábamos de acordo con a postura. Que non hai acordo con eso? Pois entendemos que unha frase máis ou menos non vai influir na resolución deste conflicto en Ribadavia, o que salga deste pleno non vai influir para nada en que se acabe antes ou despois o conflicto. Entón, nós simbólicamente apoyamos as dúas resolucións, tanto a de Ribeiro en Común como a do Partido Popular. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, pois xa como argumentamos no pleno anterior que se levou esta moción,
Consideramos o Grupo Municipal Socialista que é a diplomacia e a alta política a que ten que intervir neste senso, como xa está facendo, os argumentos nosos son os mesmos, debemos ser cautos e non misturar un tema cultural cun conflito bélico. Quero poñer en valor a posición do presidente do Goberno ao saír na resolución do conflito e apoiando a causa palestina, condenando ademais as vítimas mortais, aos inocentes nenos e nenas e incluso a máis xa de 14.500 palestinos mortos e os reféns, entre eles un bebé de 10 meses, condenando tamén as matanzas indiscriminadas do Estado ocupante contra civis na Franxa. O presidente tamén apelou a que se recoñeza o Estado palestino, pedindo ademais que todos os países se poñan de lado da xustiza e da causa. O noso voto vai a ser, non sei que vamos a votar primeiro, pero vai ser a abstención. Xa o vemos agora. De acordo, gracias. Non sei por orden se hai que votar primeiro a moción ou a emenda, o que diga o secretario. Que votamos primeiro, Fran? A moción. Vale. Pois entón, en primeiro lugar, votamos a moción de Ribeiro en Común, tal cual está redactada. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, e agora pasamos a votar a emenda do Grupo Popular coas modificacións que dixemos de engadir un punto 10º enviando este acordo a FEGAM e retirar a frase que están a ser utilizadas como escudos humanos no marco deste conflicto, no punto 4º. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Non hai abstencións? Ben, queda, polo tanto, aprobada a emenda de sustitución. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é mocións de urxencia. Non sei se hai algunha moción de urxencia. Non? Rogos e preguntas, punto 9º, quenda de Ribeiro en Común. Ben, teño unhas cuantas, teño aquí apuntadas, un segundo. Bueno, primeiro empezo por unha pregunta que nos traslada algunha xente, algúns veciños, e é si neste Nadal no Concello de Ribadavia vai ter presencia a figura do apalpador no Nadal de Ribadavia, tanto en casetas como noutro tipo de actividades, tal e como viña tendo presencia outros anos. Respecto á cuestión do tráfico, esta semana presentamos un escrito no que evidentemente recordábamos e reiterábamos a petición de Comisión de Tráficos, así o fixemos nas propias comisións informativas, e evidentemente reiterámoslo neste pleno. Recordamos así mesmo que hai en vixencia a zona verde de estacionamento para os residentes e traballadores do casco histórico, que sigue habendo solicitudes, que xa levábamos 6 meses, máis ou menos, de solicitudes sin responder, que agora se sumaron outros 6 meses sin responder. Entonces, bueno, evidentemente nos podemos entender, de feito é normal entender así por parte do noso grupo, que asa tardanza e demora na resposta aos cidadáns. O que non tería sentido é que se comezara a sancionar a cidadáns que solicitaron e que teñen dereito, que cumplen o que está estipulado na normativa municipal, e todo porque é a administración a que está causando ese agravio. O cidadán fai o que está na súa mão, que solicitala, se ten dereito, evidentemente, o que pedimos a este goberno, ademais de convocar a comisión e abordar outras cousas de tráfico, tamén pedimos, evidentemente, que tome unha resolución ao respecto. Se quere continuar coa zona verde, que continúe; se non quere continuar, que traiga o cambio de normativa a este pleno, ou que, se necesita compartir ideas ou abordar a cuestión e necesita opinión dos grupos, pois que convoque a comisión, se así o quere. E se non, evidentemente, nos o seguiremos reclamando, porque creo que ao goberno lle consta, hai moitos veciños e veciñas, supoño que se non lo trasladan a nós, ao noso grupo,
ao Grupo de Goberno tamén trasladará de que se resolvan estas solicitudes o antes posible e se non se resolve, pois que se busque outro mecanismo. A veciñanza, polo menos, e non o digo como consello, digo como algo real, a veciñanza do casco histórico está moi contenta con ter unha zona onde antes nunca se podía aparcar, sobre todo en horario de hostelería, para así entendernos, non? E en horario festivo e en determinadas cousas. Entonces, bueno, o que non tería sentido é que se sancionara alguén que si cumple e sea a causa da propia administración. Por último, seguinte cuestión. Se mencionou antes, ou mencionei eu tamén na cuestión das comisións informativas, a obra do pabillón. Reiteramos que se convoque aos grupos para que se nos informe de esa obra en tempo e forma. O pedimos na última comisión, o pedimos na comisión no Consello Municipal de Deportes de setembro, o pedimos en comisións e os grupos nunha obra tan importante, nunha obra ademais que comezou, un proxecto que comezou na anterior legislatura, que solicitou a primeira subvención que se lle dá a este proxecto, a conseguiu o anterior goberno, e agora, como saben, explicou ademais o portavoz do PSOE, se consigue financiación gracias a acordos na Deputación. Eu creo que os grupos municipais, neste caso da oposición, somos copartícipes deste proxecto e temos tamén certos dereitos de información, de petición, de dúbidas, de chegar, digamos, a facer consultas sobre o proxecto, sobre as obras, que non se nos está permitindo facer e creo que, desde logo, para a nosa forma de ver as cousas, o recordo porque a veces se olvida e que o anterior grupo de goberno era unha coalición e eran dos grupos, pero tiñamos tamén maioría absoluta no pleno e nunca optamos por esta vía de votar no contra as propostas dos demais grupos ou non convocalos a xuntanzas para explicar as cousas. Eu creo que iso, independentemente de se hai maioría absoluta no goberno ou non, insisto, antes tamén o habían, creo que normalmente non axuda aos gobernos, aínda menos á sociedade a avanzar, porque aquí todos e todas teñen dereito a estar representados. Solicitamos, ademais, tamén que se reforce un pouco a imaxe do casco histórico, é dicir, o fin de semana pasado aparecía mobiliario na rúa, normalmente hai bastante déficit de limpeza, colectores, coches aparcados en exceso, por exemplo, na praza de San Xoán. Creo que o Concello ten que cuidar un pouco máis a imaxe dunha zona monumental importante para veciños, pero tamén para visitantes, e foi un pouco grotesco o fin de semana pasado. Nas vísperas desta ponte, esperemos que haxa un pouco máis, que se cuide un pouco máis a imaxe do casco histórico, datas de Nadal que van a vir veciños que viven fora, vamos a ter moitos visitantes, canto mellor cuidemos a imaxe do centro, Rúa Progreso e casco histórico, pois mellor. Evidentemente, isto non é contradictorio con que se cuiden tamén, evidentemente, outras parroquias, outros núcleos, todo o municipio, pero, bueno, todos sabemos, evidentemente, que a imaxe que temos que dar Ribadavia hai que mellorar. Solicitamos tamén ao grupo de goberno que traslade á Xunta, que é a competente desa estrada, a Xunta que mellore o pavimento e a rúa, a estrada que atravesa o núcleo urbano de Ribadavia na Rúa Progreso, fundamentalmente no barrio de San Francisco, non? Nos pareceu paradóxico e nada útil, por certo, nada útil que no verao a Xunta pintara esa estrada, unha estrada que daquelas estaba totalmente desfeita, cada vez que hai chuvias e máis tráfico, evidentemente, agora está horrible, creo que todos e todas somos conscientes diso, e creo que, bueno, canto antes se solicite, ademais en época electoral, pois, bueno, ás veces sempre se rasca algún investimento. E o mismo para a estrada de San Cristóbal de Ribadavia a San Cristóbal de Cea, unha vez que o anterior goberno e a Confederación Hidrográfica rematamos as beirarrúas, evidentemente está tardando un pouco o arranxo do pavimento que, polo menos no núcleo de San Cristóbal, ten moito déficit. E recordo, e era unha das cousas que tamén o noso grupo queríamos pedir na Comisión de Tráfico, aproveitando que, e sabendo, por experiencia, ademais, o anterior goberno tiñamos reunión con representantes da Consellería
funcionarios, quero decir, da Xunta de Galicia, e estábamos constantemente pedindo melloras de seguridade en determinadas estradas, tanto na de Francelos, San Paio como San Cristobo, e, bueno, antes de que pavimenten ou fagan esa mellora que iban facer, que me consta que iban facer, solo que estou pedindo de premura, se aborde tamén a posibilidade de establecer melloras de seguridade viaria, entre outra cousa porque é unha estrada pola que pasan camións, está de paso do polígono, para moita xente é unha estrada que se usa bastante tamén para ir a Carballiño, entonces, bueno, é unha estrada bastante usada, e a súa situación, evidentemente, é francamente mellorable. E, por último, e xa agora si remato, nos gustaría saber, porque saliu a colación a raíz dunha pregunta do BNG sobre a fase 3 do polígono nas propias comisións, hubo resposta por parte dun concelleiro e da concelleira deste goberno do PP. Entonces, bueno, nos entendemos que queremos preguntar se hai novidades respecto á fase 3, sobre a fase 1 de parcelas que, polo menos o noso grupo, no pasado quixo que se reverteran outra vez na Xunta e, bueno, neste caso creo que a Xestur, penso, non? En todo caso, bueno, quería saber se hai algunha novidade, porque a información que tiñamos cando estábamos no goberno era que a fase 3 se atopa na súa inmensa maioría en zona inundable, polo tanto é moi pouco aproveitado. Nos dixeran nunha xuntanza en Noigús e na Confederación Hidrográfica que alrededor do 70% estaba en zona inundable, e nos gustaría saber se hai algunha novidade en base á relación das respostas que se nos dixo nas comisións, tanto na fase 1 como na fase 3. E, por último, recordar os acordos plenarios anteriores, as solicitudes e rogos feitos en plenarios anteriores que se teñan en conta, que se realicen se así foron aprobados, e, bueno, agardemos que así sea. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Vamos a ver, en primeiro lugar, en referencia a figura do apalpador, polo que me comunican non vai estar presente ningunha caseta, nin actividade. En referencia á Comisión de Tráfico, sí que probablemente a convoquemos en breve. A verdade é que detectamos bastantes problemas con todo o que ten que ver co aparcamento na zona histórica. Vimos facendo un seguimento e un análisis de cal era a situación na que estábamos, nos atopamos que está absolutamente sobredimensionado desde o noso punto de vista o reparto de tarxetas e de diferentes papeles ou salvoconductos que hai para poder aparcar no casco histórico, e entón creemos que lóxicamente hai que corrixilo, e é algo que ademais temos que corrixir a poder ser de inmediato, porque senón estamos generando evidentemente unha certa inseguridade xurídica. Entón, a nosa intención é facelo o antes posible e, claro, revisar a ordenanza de tráfico, lóxicamente, para intentar corrixir o que nos entendemos que son eivas que ten a ordenanza vista unha vez sobre a práctica real, non? Se me permite, sin ánimo de debate, eso é o que lle iba a apuntar, o que acaba de dicir vostede, de que justamente as tarxetas podense valorar que son excesivas ou non, pero son en base á normativa vixente. Por eso decía o da comisión, díxeno na miña intervención. Sí, no, por eso digo que sí, que nós, ademais, acabo de dicirlle que detectamos as eivas, non decimos que a ordenanza este necesariamente mal, a ordenanza podese modificar con unha intención, pero evidentemente a aplicación práctica, pois podeche dicir, oye, pois está necesario corrixir isto, modificar outro, e é un pouco a nosa idea. Por eso digo que eu creo que intentaremos que sea de xeito inmediato poder reunirnos para tratar a modificación da ordenanza. En referencia á obra do pabellón, vamos a ver, a obra do pabellón teñen a súa disposición toda a información que precisen, non teñen máis que pedila, sábeno perfectamente. Informouse sobre a obra hai 2 meses, me parece, aproximadamente, no Consello Municipal de Deportes, e hai convocado o Consello Municipal de Deportes para o próximo martes, onde se dará xa a última información que temos, a máis recente, que a obra empezará o día 18 de decembro, se non me equivoco. Pero, bueno, en todo caso, como martes temos Consello Municipal de Deportes, tamén lle trasladaremos toda esa información, e se teñen algunha dúbida, pois tamén a contestamos, porque está en ese caso tamén o responsable do Servizo de Deportes, Otero, que é o que ten, digamos, os detalles concretos ou as prescripcións técnicas concretas sobre o desenvolvemento da obra.
Despois tomamos nota dos rogos referentes ao casco histórico e a mellora de rúas. E por último, pregunta do parque empresarial. Sí que hai unhas certas novidades. Chegou unha comunicación de Confederación Hidrográfica, pois eu creo que debeu ser polo mes de agosto aproximadamente, ahora non lembro con exactitud, en xullo ou agosto, non lembro exactamente, bueno, pero houve unha comunicación pola cual se nos trasladou que se está revisando en varios puntos da conca pois o que é o Plan Hidrolóxico Nacional. Entonces, entre eses puntos está a parte que afecta ao parque empresarial e concretamente a terceira fase. Entón, en base a eso, o que nós estamos facendo, que é o paso que hai que dar unha vez que o consultamos tamén co equipo redactor do plan parcial que habíamos encargado en 2019, coa consultora que o estaba redactando, vamos a encargar un estudio hidrolóxico que é o necesario porque pode darse a circunstancia, e non é para nada improbable, que con ese estudio hidrolóxico consigamos salvar unha parte importante da terceira fase e si se poida desenvolver. Entón, vamos a encargar o estudo hidrolóxico, unha vez rematado, se lle trasladará ese estudo hidrolóxico á Confederación Hidrográfica e unha vez que revisen o plan, pois nos dirán se finalmente podemos desenvolver na súa totalidade, probablemente non, pero según o que nos dicen os da consultora, pois probablemente unha parte importante, un 70-80%, sí poderíamos desenvolvelo. Evidentemente hai zonas como que é máis pegado ao río, o aparcamento, que xa ten unha orde de reposición de legalidade xa dende hai anos, aquel vial tamén que ten orden de reposición de legalidade, e a zona máis ao fondo da terceira fase probablemente non se poidan desenvolver. Xa digo, isto son especulacións miñas, non teño un documento que diga que sí nin que non. E a outra parte sí que poderíamos desenvolvela, pero para eso temos que encargar ese estudo que no que estamos, un estudo hidrolóxico. Sí, ahora iba coa fase 1, tanto son fase 1 e fase 2, hai unha serie de parcelas que non se desenvolveron e que se instou e se iniciou o procedimento de reversión a Xestur. Ese procedimento está a piques de concluir, creo que xa solo, hasta non sei se xa incluso firmarían os acordos cos propietarios, e probablemente no primeiro trimestre do ano que ven eu tuve unha reunión coa conselleira e co responsable do IGUS hai 2 semanas, e probablemente a principio, no primeiro trimestre do ano, esas parcelas volvan a sair a subasta pública. E con isto creo que xa lle contesté a todo. Grazas. Quen dá para o BNG? Que tal, gracias. Un primer rogo, pregunta, que estaban se poñendo, iniciando o trámite para poñer unhas marquesinas no instituto, non sei como está ese tema, porque, bueno, eu paso por ali en coche cando están os rapaces esperando a chuvia e, bueno, dá un pouco de lástima velos ali, que eu tampouco é unha gran obra esa, podese facer rápido. Joli, quería facer unha pregunta a ti con respecto ao castelo, como é a situación, porque sabía que estaba en mal estado, que despois da noite e media, que había varias actividades de, bueno, pues aquilo estaba un pouco estado ruinoso, entonces quería saber, bueno, como está, se hubo algunha tarefa de limpeza ou de condicionamento, algo así. Última pregunta, eu xa preguntei no mes de outubro, tanto en comisións como en pleno, fixe unha pregunta sobre unhas obras que están realizando en Santo André, e quero reiteralo aquí ahora en pleno. Sí. Eu, en outubro, fixe unhas preguntas aquí, tanto en comisións como no pleno, sobre unhas obras que están realizando en Santo André de Campo Redondo. Unhas obras que están ali de movimento de terras, etc. Entón, quero reiterar esta pregunta porque esta semana vimos de conocer unha nova da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia, na que volvía a reiterar sobre que hai un ben de interés cultural en Santo André, que é a Retoral, que sigue estando afectada por unhas obras ilegais, e dá un mandato de que se retiren eses inmobles que están obstaculizando a Rectoral de Santo André. Entón, non sabemos se o Concello de Ribadavia está ao tanto de que están producindose obras nesa zona, e se o Concello de Ribadavia vai facer algo para que se repoña a legalidade urbanística nese entorno. Eu só preguntei, vou seguir preguntando máis veces hasta que haxa unha solución, ou se nos diga que está pasando aí. Por último, unha pregunta que lle respondeches a Ribeiro en Común sobre o palpador, que agora nos convertimos en rogo. Nos creemos que acertadamente o anterior goberno estaba levando
a figura do apalpador ás rúas, creemos que é interesante, creemos que era algo acertado, sobre todo porque os rapaces nas escolas encantáballes a que chegara o apalpador. Pedimos que se volva a incorporar as actividades do Nadal. Gracias. Moi ben, tomamos nota dos rogos. En referencia ás marquesinas, están solicitadas e estamos agardando a que non é unha obra, é un suministro neste caso, porque pedimos ya a Consellería de Infraestructuras para que nos las manden. Dependerá do stock. En principio nos dixeron que sí, que as mandarían, pero estamos pendientes, volveremos a insistir. En referencia ao castelo, si fixéronse actuacións as típicas actuacións de mantemento, non, Joli? E en referencia ás obras que preguntabas en Santo André de Campo Redondo, pois recabarei información e farei chegar por escrito, vale? Grazas. Maite? Bueno, eu casi vai ser casi rogos. O primeiro que me parece moi importante é que, porque nós vimos as comisións e facemos moitísimas preguntas, vale? Supoño que os concelleiros toman nota dos nosos rogos e peticións e que as teñen en conta, porque se non teremos que presentar por escrito. Cando se fa unha comisión informativa, evidentemente tamén temos pedido que se informe e nos aí facemos os nosos rogos e preguntas. Comentouse de tráfico, que nos xa temos tamén demandado, porque me parece que hai cousas importantes que había que revisar, que no seu día tamén xa fixemos por consenso moitas cousas. Acabas de comentar a Rúa San Francisco, está moi mal estado, a Rúa Piñeiral, a carretera do Pabillón, que hai... Eu non sei quen bachea eso, pero o que bachea eso, que me perdone. Eu teño pouca idea de bachear, pero eso é un desastre, case era mellor. Despois, a carretera de Francelos creo que todavía non a pintaron, non? Que se fixo o pavimento, pero está sin pintar, non sei... Pareceme tamén que xa era hora de pintarse, porque é peligroso por a noite, cando... Entón, que se poidera arranxar. E tamén xa para rematar, que foi un tema que eu tampouco tiña nen idea de se está facendo obras na Alameda, por e para que, non o sei, eu non tiña nen idea, entereime aquí, gustaríame que me aclararan para e por qué. E tamén tiña notado facer a pregunta da feira, porque si, xa o ano pasado comentáramos con outro grupo se iba a manter a feira ali ou cambiala. En ese momento se dixo que ali non se iba a poder manter a feira. E claro, algúns feirantes no seu día protestaron moitísimo, pero agora igual xa están contentos ali. Entón, gustaríame que se me aclarara algo sobre ese tema. O do apalpador tamén reiteralo por parte nosa, xa o dixo o meu compañeiro. E é un tema que a ustedes non lle compete moito, pero sí que está habendo moito debate nas rúas sobre o tema de cambiar xoves de comadres para venres de comadres. Como en algún momento, algunha actividade pediron axuda ao Concello, como foi para a limpeza no seu día da andaina, que me parece moi ben que convoque unha andaina e que o Concello participe nesa limpeza, que queda limpo para todos. No seu día tamén nos magostos, elas fixeron unha colaboración ao mesmo día. Entón, a xente, ustedes sei que non teñan culpa, pero hai unha certa polémica, porque xoves de comadres é xoves, non é venres. Entonces, igual tamén tiñan que consensuar coa xente que acude a ese evento, penso, porque eso de que o venres vai vir máis xente e é un grupo que decide no seu día como se fan as cousas, pero a veces é crear polémica neste caso sin ter por qué. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Referente a isto último, como ben dís, nos non temos nada que
que meternos nas decisións que tome un colectivo para organizar unha festa ou non. En referencia á pregunta que facía da Alameda, sí, efectivamente, eu non sei se empezou hoxe, non? Sí, empezaron hoxe, onte, sí, é unha habilitación dunha rampa para que poidan pasar vehículos para a parte de abaixo da Alameda, sabes que está en dúas alturas, e tal e como estaba configurada, pero é unha cuestión que xa se tiña falado antiguamente, como se comentou antes. Tiña un problema que era que non permitía o paso de vehículos á parte de abaixo, non? Entón estáse habilitando para que poidan pasar vehículos á parte de abaixo. A obra, xa digo, solicitouse o permiso a patrimonio hai xa un par de meses, chegou a autorización, e cando chegou a autorización, pois decidimos levala a cabo. A finalidade pois é poder aproveitar mellor a Alameda, é dicir, poder aproveitala en todos os sentidos. Pode ser para a feira, sí, é necesario cambiar a ubicación, pois falarémolo e en eso estamos, porque xa tivemos reunións, hai feirantes que pediron cambiala, hai xente que tamén pide que se cambie, é dicir, unha cuestión que temos que falar, pero é unha posibilidade que se pode utilizar, pero para eso evidentemente hai que facer esa obra, pero non é a única. É dicir, eso podes aproveitar pois, para mellor montaxe da Feira do Viño, pois, para facer actividades culturales nun espazo que está probablemente pouco aproveitado para as posibilidades que ten, e o permitir que entren vehículos á parte de abaixo, pois podemos o mellor facer outro tipo de actividades, montar escenarios para diferentes actividades culturais ao longo do ano. Quero dicir que non é unha cuestión exclusiva nin con unha finalidade concreta como pode ser o caso da feira, sino que é coa finalidade de quitarlle un maior rendemento a unha instalación do noso pobo, como é a Alameda, que nos creemos que pode ter moita máis vida e podeselle quitar moito máis partido para levar a cabo diferentes actividades. Ben, e quédame... Bueno, e os tomamos nota dos rogos das carreteras e demais, vale? Grupo Socialista. Ben, como sabe Nadal, o noso goberno pois trae unha actividade gratuita para nenos e nenas co fin da non discriminación económica entre as familias. En comisións preguntei se iba a traer un carrusel, unha noria ou calquera actividade gratuita e se me contestou que non, sin argumentar nada máis. Son moitas as familias as que nos preguntan sobre esta cuestión e pediríalle ao alcalde que reconsidere a cuestión en concreto e que comece coas chamadas aos patrocinadores. Trátase de 10.500 euros e que, ademais, estes colaboradores están encantados de participar para esta causa, porque, como digo, é para que non haxa discriminación entre os nenos e nenas por razóns económicas. Quero, ademais, poñer en valor o éxito deste tipo de atraccións, desta actividade, que vou utilizar a palabra copiar ou que reproduciron outros concellos, como é o Concello de Ourense, o Concello de Barbadás, o Concello de Tui, e, ademais, son moitas as chamadas de moitos concellos que nos piden pois os contactos deste tipo de atraccións. Entonces, pediría ao alcalde que reconsidere a cuestión, como así dixo tamén o BNG co tema do palpador. Simplemente unha cuestión en referencia ao rogo, Noelia, que nada, é un matiz. Sí que hai actividades gratuitas, que vai haber o Ribanadal, que é unha actividade gratuita polas tardes do carrusel en concreto. Sí, no, pero digo, como se decía que non vai haber actividades gratuitas, digo sí hai actividades gratuitas. Vale, de acordo, gracias. Moi ben, pois esgotado o do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.